O Executivo boirense segue a dar pasos importantes de cara á mellora de servizos e da accesibilidade en diferentes núcleos do rural, co obxectivo de mellorar tamén as condicións de vida dos veciños destas zonas. Unha das últimas actuacións executadas levouse a cabo no lugar de Graso, na parroquia de Banqueiro. Alí executouse a renovación integral do firme e tamén o da rede de pluviais, xa que o seu estado de deterioro provocaba problemas de seguridade cando se producían chuvias. As obras, cun orzamento de preto dos 67.000 euros, foron con cargo ao post da Deputación da Coruña. Esta actuación forma parte do proxecto das obras financiadas con cargo ao plan único da Deputación da Coruña, o POS. E, bueno, as actuacións que se levaron a cabo no lugar de Graso contemplan a renovación integral do firme e tamén da rede de Publais. Era unha zona moi conflictiva nese sentido, co tema da agua de Publais, e o que se fixo é unha recollida integral das pluviales e tamén a renovación do integral do firme da estrada, non? A actuación de Graso forma parte tamén dun proxecto para a renovación de pavimentos en varios puntos do municipio, co que se actuou tamén en Coroño, Cabo de Cruz, Cespón e Treites. Esta actuación de Graso forma parte dun proxecto máis amplio de renovación tamén de pavimentos en varios puntos do término municipal. Concretamente, estas actuacións se realizaron en Coroño, en Cabo de Cruz, en Cespón e en Treites. Neses 4 lugares o que se fixo é unha renovación superficial do pavimento para resolver deficiencias do deterioro do pavimento que presentaban en algúns sitios uns gastos excesivos, non? Para a súa conservación.